Moitas gracias, señor presidente. Señorías, a pregunta a respostar é evidente. Se temos a mesma riqueza que no ano 2009, que antes da crise, por que temos que vivir peor? Suba aquí e contéstenos esa pregunta. Con iso, abóndanos. E xa daremos por ben resolto o debate orzamentario. Por que, co mesmo Produto Interior Bruto, ca mesma riqueza nacional galega, temos un orzamento un 23% inferior a 2009? E dicimos 2009 porque foi o ano que vostede tomou como referencia do ano de antes da crise, dos orzamentos de antes da crise. Por que a riqueza nacional non serve para recuperar dereitos para a cidadanía? Por que, habendo riqueza, o Goberno non fai uns orzamentos que pensen na xente, que se ocupen da xente e que recollan a xente que foi o Goberno deixando atrás durante estes anos? Porque non hai o mesmo emprego que antes da crise? Porque non hai os mesmos dereitos que antes da crise? Porque non hai os mesmos recursos para atender os servicios públicos que antes da crise? Por que? Pois porque son vostedes uns incompetentes que non saben xestionar. Porque son vostedes un goberno que decidiu abandonar a poboación, como fixeron durante a vaga de lumes. E desta volta xa non vale tirar do crédito da súa boa imaxe, porque a súa boa imaxe, a imaxe de vos xestores, quedou queimada durante a vaga de lumes. A Feijóo queimouse esa fachada durante os lumes e ninguén confía xa nese crédito que está absolutamente amortizado. Ninguén confía nun goberno que non se preocupa dos problemas da xente. E cales son os problemas da xente, das que aquí se falou pouco? En primeiro lugar, o emprego. 230 millóns de euros menos para políticas de emprego que no ano 2009, ano que vostede tomou de referencia. Pero non nos fai falta ir ao ano 2009, como despois demostraremos, porque en relación ao propio ano 2017, para políticas de emprego hai 1,5 millón de euros menos que no exercicio anterior. As preocupacións da xente son a xustiza social, os servicios básicos, a igualdade de oportunidades. Pois ben, atopámonos en sanidade, con relación a ese ano 2009, con 397 millóns de euros menos. Para educación, 436 millóns de euros menos. Infraestructuras, un 50% de investimentos. A industria, un 33% menos. Para a promoción do solo, para actividades económicas, 11 millóns de euros menos. Para a industria, 13 millóns menos que en 2017, un recorte nominal tamén para o ano 2018. Non imos falar nada da mocidade emigrada, sen políticas activas de emprego dirixidas explícitamente a buscar o retorno da poboación emigrada, da nosa xente moza que está en idade de traballar e na idade reproductiva. Despois extrañase de que a natalidade cae porque a xente que pode levantar a tasa de natalidade está fora, e está fora porque vostedes os expulsaron cas súas políticas activas de emigración. Sin servicios públicos básicos, sin expectativas de futuro para esa mocidade, nin a que emigra nin a que se queda, que ten que conformarse con vivir ao día. E tampouco os orzamentos que non pensan en recuperar un territorio asolado polos lumes da súa incompetencia, non solamente na xestión da fin de semana, sino en todo o que veu despois e a incapacidade para reaccionar mediante unhas medidas anunciadas sen ningún tipo de orzamentación. Vostedes apresuráronse a vir aquí a presentar os orzamentos e podían teros presentado con posterioridade, sin necesidade de esperar a posteriormente no trámite de emendas facelo. Podíanse ter retrasado unha semana, se podían ter feito con eses axustes orzamentarios para pensar na recuperación integral do territorio, que non é só a recuperación dos lumes, é a recuperación do territorio para ter un territorio vivo. Pero agora, que cos lumes todo o mundo sabe que vostedes son uns incompetentes políticos e son uns pésimos xestores para as necesidades do seu país, a todo o mundo lle será moito máis fácil entender que estes orzamentos non buscan a felicidade da xente. Temos un contexto no que a economía medra, máis ben habería que decir que a economía medra a pesar de vostedes, porque foron responsables, en primeiro lugar, de que durante a recesión estuvese agudizado a pérdida de riqueza nacional no noso país e que posteriormente, cando os datos empezaron a ser positivos en todas as economías do entorno, aquí medrasemos menos. Temos, sin embargo, o mesmo nivel de riqueza que no ano 2009 e, sin embargo, se está destinando o pago de salarios nada máis e nada menos que 2.200 millóns de euros menos. Iso significa que temos a mesma riqueza que antes da crise, pero que está peor distribuída, peor redistribuída.
porque nós negamos a saída da crise. Poderemos saír da crise a nivel económico, pero non a nivel de dereitos, non a nivel social. A crise, que foi unha verdadeira estafa porque foi aproveitada para facer reformas que nada tiñan que ver cas causas da crise económica, supuxo un estrago no modelo social, elevando os niveis de precariedade, de desemprego e de desigualdade actuais, e vostedes teiman niso para evitar salir da crise das persoas, non da crise dos números. O PIB medra, efectivamente, pero tamén o fai a desigualdade social. Datos concretos referidos a Galicia publicados por vostedes. En Galicia hai 140.000 empregos menos que en 2008. A mitade da clase traballadora xa é precaria. Hai 71.000 persoas desempregadas máis que antes da recesión, 62.000 fogares con todos os seus membros en paro. Todos os asalariados e asalariadas do noso país perderon poder adquisitivo, un 8% de media, pero aqueles víctimas da ditadura do precariado, un 25%. Un de cada 3 asalariados galegos e asalariadas galegas é traballador pobre. A pobreza afecta tamén os traballadores e traballadoras autónomas, porque o 55% declaran ingresos por baixo dos 500 euros ao mes. Vostede dirá se se pode vivir ben así e se a crise acabou para esta xente. As familias perderon un 20% do seu poder adquisitivo na recesión. Son un 20% máis pobres agora que fai 9 anos. E no 44% dos fogares galegos a suma dos ingresos de todos os seus membros non chega a 1.500 euros. Fogares galegos onde a caída do gasto real con relación antes da crise dun 25%. Con un país con 700.000 persoas en risco de pobreza ou de exclusión social, unha taxa AROPE do 25%, o cal implica que unha de cada 4 persoas do noso país está nesta situación, cun 63% de pensións que están por baixo do limiar da pobreza, e cunhas pensións das máis baixas do Estado, que ademais perderon o 3% do poder adquisitivo nos últimos anos. Esta é a xente da que se están ocupando vostedes. Esta saída xusta á crise que vostedes preconizan? Non. Isto é unha saída da crise pola vía da desigualdade, dos recortes, da injustiza social, e non podemos permitila. Temos unha política da Xunta que abandona a xente, e parecenos absolutamente inadmisible. E isto ten uns responsables. En primeiro lugar, unhas reformas laborais regresivas e antisociais que recortaron dereitos laborais para impoñer a devaluación salarial, é dicir, que a xente cobre menos, e a precariedade extrema, é dicir, o emprego de peor calidade. E, en segundo lugar, as políticas de austeridade compulsiva e de recortes que reduciron a capacidade do público para facer políticas de igualdade, é dicir, a política de ingresos e gastos públicos, é dicir, interviñeron vostedes activamente para evitar a redistribución da renta e riqueza e para que nos pudésemos ocupar mediante o público da xente que o peor estaba pasando. Temos unha sociedade cada vez máis desigual e máis inxusta. Somos vítimas da desigualdade e a precariedade, o aumento do traballo temporal, dos traballos a tempo parcial, dos traballos moi baixos ou con moi baixos salarios en actividades de baixo valor engadido, co empeoramento das condicións de traballo, o alongamento das xornadas moitas veces non retribuídas, cun grave deterioro da protección ao desemprego, e cifras, tamén cifras macroeconómicas, sí, estamos sufrindo unha redistribución inxusta da riqueza que afecta a desigualdade. En 2008 dedicábamos o 48% do PIB a retribuir salarios e agora só dedicamos o 43%. En 2017 volvemos a ter un volumen de PIB como de antes da crise. Sin embargo, as rentas salariais, como dixen antes, están 2.200 millóns de euros por baixo. Temos a mesma riqueza, pero inxustamente repartida. E o índice Gini, que tamén foi comentado aquí, que serve para medir a desigualdade na distribución de renta, pasou do 27,2% en 2008 ao 28,7% na actualidade. E iso é responsabilidade súa. A crise foi unha estafa, causou un sistema globalizado e sen normas e logo utilizouse para defraudar e para degradar un modelo social. Unha estafa que ten a confirmación de que nos 3 anos do que o Goberno chama recuperación non se ten avanzado ningún paso para resolver os problemas de fondo. Cal son os problemas de fondo que ten o noso país? En primeiro lugar, recuperar o nivel de ingresos públicos que permitan financiar un estado de benestar digno de tal nome. En segundo lugar, recuperar os dereitos sociais e laborais perdidos. E, en terceiro lugar, abordar o camiño para o cambio da estrutura productiva do país, que cada vez é máis dependente de actividades estacionais e dos servicios nas áreas de baixo valor engadido. Pero isto é difícil porque cos seus orzamentos sostidos no tempo, Galicia está na cola do crecemento.
A recesión afectou a todas as comunidades autónomas, sí, pero a nosa máis que a media. En España, de 2009 a 2013, o Produto Interior Bruto caeu un 8,6% e en Galicia un 9,5%. E agora está sucedendo exactamente o contrario. No período 2014-16 o PIB medrou en España un 8%, mentres que en Galicia fixo tan solo un 7,4%. Parabéns. A súa xestión da crise fixo que fose máis profunda e que a salida seña máis lenta. E isto en términos económicos, porque en termos sociais non temos posibilidade de recuperar os dereitos perdidos, porque nos roubaron deliberadamente. Galicia ten, ademais, a peor evolución do emprego dende o ano 2008. Dende 2008, Galicia é a comunidade autónoma que ten a peor evolución laboral das 17 que conforman o Estado. Non entre as peores, a peor, que a suma dos tres datos fundamentais. Non nalgúna desas variables, en todas, porque Galicia é a comunidade autónoma na que máis emprego se perdeu, na que máis aumentou o paro e na que máis se reduce a poboación activa, as tres variables claves para medir a evolución do mercado de traballo. Por iso en De Marea falamos da anomalía laboral galega. Nestes 9 anos, en Galicia o número de persoas con emprego retrocedeu en 144.000, unha cifra que equivale ao 12% do emprego que había en 2008. Menos emprego que se traslada ademais en máis paro, aínda que o número non cadra pola caída da poboación activa e, polo tanto, agocha unha parte deste drama. Galicia é a segunda comunidade autónoma na que máis incrementou o número de persoas en paro. Hai 71.400 máis que en 2008. Un incremento do 64%, mentres que no conxunto do Estado foi do 44%, é dicir, 20 puntos de diferencia. Unha situación que en realidade é máis grave porque está agochada unha caída da poboación activa. Dende 2008 perderonse 144.000 empregos, pero o paro só se incrementou en 71.400. Onde van os 72.000 de diferencia? Pois na inactividade. Unha evolución do emprego que ademais é decepcionante. Non entendemos como ven vostede aquí a decir que está satisfeito con esa evolución e que as súas propias previsións anunciadas ao inicio da legislatura. A estimación de xeración de emprego, incluída no cadro macroeconómico, é tan decepcionante que por si mesma cuestiona ese ton que utilizou vostede aquí. No que vai ser o quinto ano da fase alcista do ciclo, a estimación é de tan só 17.500 novos empregos, apenas un 1,6% de incremento, unha cifra que é claramente insuficiente, na nosa opinión, e nas de calquera, sobre todo as persoas parados, para os retos do emprego aos que nos enfrontamos, é dicir, dar unha oportunidade laboral ás 181.700 persoas desempregadas e recuperar, polo menos, o nivel de ocupación previo á recesión. A día de hoxe faltan 144.000 empregos para volver a esa situación, a situación de 2008, e co ritmo actual, que as súas previsións corrixidas, que as súas propias previsións, necesitaríamos 9 anos para acadalo. Ata 2027 non teríamos o nivel de emprego de 2008, é dicir, 2 décadas para volver onde estábamos, 2 décadas perdidas para o emprego, porque non terían sido vostedes, desde que chegaron ao goberno, aínda que gobernarsen hasta 2027, o galla cidadanía non o queira, de encontrarnos na situación que vostedes encontraron cando comenzaron con esta situación de abandono e desleixo polo país. Pero hai máis. A estimación para 2018 é tan baixa que pon en cuestión os obxectivos e o compromiso da Xunta para xerar eses 100.000 empregos dos que falaban vostedes ao inicio da legislatura. Voten contas, farían falta xa máis anos dos que vai ter esta legislatura. Ademais, falaba vostede da creación de emprego, de axudar mediante os orzamentos a crear emprego. Como? Reducindo un 41% os orzamentos en relación ao ano 2009, que é o ano que vostedes toman de diferencia, con esa reducción. Función 32, é fácil de localizar, da promoción de emprego e institucións do mercado de traballo, pero é que, se vamos a función 32, cos orzamentos de 2018, incluso en relación aos de 2017, hai un recorte nominal. Invisten vostedes menos en emprego. Reducción da promoción de emprego en 1,5 millóns de euros. É facilmente comprobable por calquera persoa que nos estea escoitando. Pero é que, ademais desta catástrofe do emprego, temos unha situación especial en relación á precariedade laboral. Vivimos, grazas a vostedes, baixo unha sorte de ditadura do precariado, porque a evolución cualitativa do emprego non é moito mellor que a propia existencia deste. Desde que comezou a fase alcista do ciclo, no terceiro trimestre de 2017 hai 10.000 persoas asalariadas máis en Galicia que en 2016, pero solamente un 11% desas persoas ten contrato indefinido, mentres que o 89% restante ten contrato temporal. Están vostedes condenando a poboación de forma continua, de forma estrutural, de forma definitiva
a un emprego que non produce expectativas de futuro, que non permite a xente planificar a súa vida, que non permite aos mozos e mozas exercer se o desexan unha paternidade ou unha paternidade responsables, porque non saben que van pasar o día seguinte cos seus postos de traballo, porque vostedes crean as condicións desa inseguridade. E así non se pode vivir con tranquilidade, así non se pode ter expectativas de futuro no noso país. Por eso a xente emigra. E vostedes que fan? Reducir o gasto incluso a niveis nominais na función 32. É inexplicable. Veña aquí e explique por qué. A día de hoxe, a metade da poboación do noso país xa é precaria. En Galicia hai 238.000 persoas asalariadas sometidas a diferentes fórmulas contractuais de duración determinada, o que supón, desde logo, unha taxa de temporalidade xa do 28%. Como vai facer grandes plans de futuro xente que sabe que o seu contrato vence o mes que ven, a semana que ven, nos 6 días seguintes, ou teñen os contratos concatenados un tras outro para poder vivir un ano de media traballando? Unha traballadora galega precisa unha concatenación de 11 contratos. Decimos unha traballadora porque o precariado ten ademais nome de muller, afectando de forma máis sensible a poboación feminina. Son precarias, ademais, as 122.000 persoas que traballan a tempo parcial, que lles gustaría traballar a tempo completo, pero que non poden. Ou xente que traballando a tempo completo necesita ter un segundo traballo para poder chegar a fin de mes, polas cuantías dos salarios, que son moitas veces de miseria. Tamén son precarias as 12.100 persoas que traballan como fixas descontinuas en sectores como a conserva ou a hostelaría, e que teñen tamén dificultades para completar as súas rentas durante todo o ano. E non digamos, evidentemente, a maior precariedade que hai, que é non ter traballo e ter como única ocupación ir da casa ao INEM e do INEM á casa. Cando se suman todas elas, o resultado é demoledor. A mitade dos asalariados galegos, máis se son mulleres, son precarios, sometidos ben a unha taxa de temporalidade do 28%, a unha taxa de parcialidade do 16% ou a unha taxa de paro do 15%. E a falta de traballo e a precariedade son males con moitas caras. Os que buscan traballo non atopan, os que teñen traballo temporal de baixo salario, os que traballan a tempo parcial non desexado, os que traballan como bolseiros e como bolseiras, as que fan falsas prácticas e os que chegan a pagar por traballar. Que aquí hai xente que para poder decir curricularmente que tuvo un traballo ten que pagar. E iso é inaceptable e é insostible en termos de futuro. O deterioro das condicións laborais por culpa da subcontratación, etc. Desde o ano 2009, ademais, sufrimos un intenso proceso de endebedamento. En 2008 a débeda pública galega era de 3.954 millóns de euros. Agora, no segundo trimestre de 2017, é de 11.363. Multiplicouse por 3, un 290%. En 9 anos endebedámonos 7.409 millóns de euros. En 2018, a Xunta vaise endebedar 1.387 millóns de euros. Unha parte para pagar os 1.075 de débeda de anos anteriores que vence no exercicio e a outra, por un importe de 312 millóns de euros, é para financiar un maior endebedamento neto. Enmascaran vostedes a súa ausencia de déficit co incremento dunha débeda que, ademais, solamente nos vale para pagar gasto corrente e non financia investimento. Desde o ano 2009 a débeda aumentou en 7.400 millóns de euros, mentres que o investimento se reduciu en 1.300 millóns de euros en media anual. Endebedámonos para pagar gasto corrente e non para investir na capitalización do país. Unha débeda que, ademais, medra polas decisións dos gobernos. E son datos que son abrumadores, son abrallantes para calquera que se achegue a eles. Recadábamos menos polo PIB, claro, acudimos a débeda para suplir a falta de ingresos daquelo que vamos a buscar o PIB. Desde o ano 2010, o gasto público cae vítima da austeridade, pero a pesar disto, aumenta e moito a débeda pública. E como se explica isto? Pois claro, polo devalor dos ingresos. En España produciuse unha brutal caída dos ingresos fiscais, como non sucedeu en ningún outro país da Unión Europea. Expresado en porcentaxe de riqueza, os ingresos fiscais en España pasaron do 38% en 2009 ao 32% en 2014. Mentres que na media da Unión Europea, en circunstancias análogas, pasaron do 41% ao 40%. Neste escenario negativo, ademais, gobernos como o seu empeoraron a situación tomando decisións de desfiscalización das rentas máis altas, das rentas do capital e dos beneficios empresariais. É dicir, que quen máis tiña incluso durante a crise que pagase menos. E aí están os datos sobre recadación na evolución, por exemplo, en relación ao imposto de sociedades. A Xunta de Galicia, que presume de rebaixas fiscais que aplica, ao mesmo tempo non se responsabiliza da caída dos ingresos, co conseguinte incremento da débeda.
Dende 2009 estes beneficios fiscais supuxeron unha caída acumulada de recadación próxima aos 2.000 millóns de euros. Velaquí a razón fundamental do endebedamento, porque non se financia con ingresos e hai que ir a buscar a débeda pública. Unha parte, polo tanto, menor desta caída de ingresos foi responsabilidade do Goberno. Ademais, estamos falando de 11.600 millóns de débeda rexistrada, os que hai que engadir 3.058 millóns de euros en compromisos de pago derivados dos contratos de colaboración público-privadas que encubren tamén a débeda da propia Administración. Pasábamos entonces así a pagar unha débeda equivalente ao 19% ao 24% do PIB. Dito de forma clara, igual que fixeron durante a xestión dos lumes, a Xunta non fai unha eficiente xestión da débeda, senón buscar fórmulas para ocultala, pero a realidade está aí. No cadro económico que vostedes ofrecen para 2018 temos unha amenaza de desaceleración e non entendemos cal é a súa posición de triunfalismo ca que vostede subiu agora. É preocupante que veña aquí amosando con satisfacción que vai haber un crecemento dun 2,5% cando estamos no 3,2%. Por lo tanto, hai unha desaceleración, un retroceso no incremento de nada máis e nada menos que o 22% con relación ao 2017. E é sorprendente que vostedes o presenten como algo triunfal. Hai un recoñecemento, por lo tanto, explícito pola súa parte da falta de consistencia da fase alcista do ciclo, na que vostedes non están intervindo, non están facendo nada, e que non están facendo nada non o di en Marea. Dino o Banco de España, cando cuantifica os efectos dos denominados factores transitorios da evolución recente da economía española. O 70% do incremento do PIB galego se debe á baixada do precio do petróleo, á política monetaria expansiva do Banco Central Europeo, á relaxación da política fiscal, que tuveron un impacto positivo conxunto de dun 2,2%. Logo de vostedes depende nada, o resto, que é apenas un 30%. E que pasa co orzamento de 2018 que nos veñen presentar aquí? Pois que temos un orzamento restrictivo e minguante. Os recursos dos que vai dispoñer, os orzamentos de 2018, a sociedade galega son unha clara demostración dunha estrategia neoliberal de reducción do gasto público e do peso do público na economía. É certo, dicen vostedes, que crece o 2,9% e que a Xunta vai dispoñer de 266 millóns de euros máis que en 2017, pero só en termos nominais. O IPC está hoxe no 2,3% e con grande probabilidade en 2018 estará na contorna do 2%. Por lo tanto, en termos reais, o orzamento apenas medrará un 1%. Un gasto homoxenizado que en 2018 será apenas de 100 millóns máis alto que en 2017, pero que ainda estará, e volvemos ao ano que vostede utilizou de comparación, 2.324 millóns de euros por debaixo do realmente executado no ano 2009. Por lo tanto, e para que se entenda ben, no ano 2018 os recursos dispoñibles serán un 23% os que a Xunta tuvo no ano 2009. E aquí volvemos a formular a pregunta que ao principio formulábamos. Por que, se o nivel do PIB xa é superior ao que había en 2008, se temos o mesmo nivel de riqueza que antes da crise, por que temos un orzamento un 23% inferior? Cando non sabemos, e todo o mundo sabe, que os orzamentos serven para redistribuir renta e riqueza, e que deben de nutrirse desa riqueza nacional para repartila, para facer políticas de gasto público que beneficien as maiorías sociais, para impulsar a economía, para impulsar o emprego, para que ninguén quede atrás, para que todo o mundo teña igualdade de oportunidades.